Hai pouco que se constituíron como asociación de veciños, pero as súas reclamacións pro barrio de Mollabao son históricas. Vandalismo, pintadas, etcétera, pode haber en calquera sitio. O tema é a inacción das administracións competentes cando hai deficiencias identificadas polos veciños e demandadas e presentadas por rexistro e denunciadas en redes sociais que non se actúa por parte das administracións competentes. Entón, por iso, creamos a Asociación Veciñal de Mollabao. A anunciada humanización da rúa Rosalía de Castro e a apertura do novo vial de Mollabao impulsounos tamén a unirse. Sinalan que se trata dun proxecto deseñado no 2017 e, aínda que ven con bos ollos a actuación, aseguran que ten carencias. En xeral vémola ben, pero sí que hai algunhas cousas que non se escoitaron a veciñanza, por exemplo, non se fan zonas de uso comunitario, o que as únicas zonas de uso comunitario que hai son aparcamentos. A falta destes espazos de convivencia é unha das principais denuncias que fan dende a asociación. Tamén o abandono de equipamentos como o parque infantil ou de zonas como o aparcadoiro baixo a ponte da AP9. Temos carestía de espazos verdes, carestía de lugares de esparcemento, sitios de lecer para os cativos, para as familias, para as mascotas. Non temos un centro social, sociocomunitario do barrio, nin centro cultural onde nós podamos facer comunidade, xuntar a veciñanza, facer actividades. Carestía de servizos de limpeza, de recollida de lixo, de incluso traída da auga a vivendas. E nos atopamos con que hai unha serie de competencias das administracións que se pasan a pelota e ao final quedan moitos destos eidos sen ser atendidos. Ademais, denuncian a acumulación de vehículos abandonados no barrio. Apuntan que moitos deles son trasladados polo propio guindastre municipal dende outros puntos da cidade. Un vehículo que leva abandonado na rúa meses, que ten que ter un tratamento de residuo sólido urbano e ser a súa destrucción porque ten líquidos contaminantes, que ten materiais perigosos, etc., o que fai o Concello é movelo ao barrio de Mollabao. E hai multitude de vehículos aquí abandonados que logo terminan sendo desguazados polos cacos, que é un foco de criminalidade, que terminan sendo un verquido incontrolado deses líquidos do propio vehículo cara a ría ou que chegan a arder. Todas estas cuestións foron trasladadas pola asociación nas diferentes reunións que mantiveron coas administracións que teñen competencias no barrio, como o Concello e a Subdelegación do Goberno. Uns encontros que din lles deixaron un sabor agridoce. É un barrio que é un barrio que está ben para vivir, que o que pasa é que as administracións teñen deixado o barrio e hai que facer algo con el para melloralo e dar o que merece o barrio. A Asociación Veciñal continuará mantendo encontros coas administracións para insistir nas súas reclamacións, demandando tamén para Mollabao actuacións que se realizan noutros barrios pontevedreses.